Usuarios do Centro de Atención á Discapacidade da Pobra participan dende a pasada semana nun proxecto de educación medioambiental impulsado pola Concellería de Servizos Sociais, grazas a un convenio coa empresa DS Smith Cartogal. O programa ten por obxectivo concienciar sobre a necesidade de coidar o medio ambiente ao tempo que se traballa a integración sensorial dos participantes con saídas ao medio natural. É un programa que está baseado na relación dos nenos que acuden ao CAD co que é a contorna, co que é o medio ambiente. E o obxectivo principal é que tanto eles coñezan o que lle rodea, pero tamén o que lle rodea sirva para estimulalos a nivel sensorial, sobre todo cando vivimos nun mundo de agora pois tan digital. Nas 32 semanas de duración do proxecto desenvolveránse actividades de observación de aves, obradoiros de xardinería e reciclaxe, os xogos de orientación e equilibrio. Lo podemos levar a cabo o que son as tres vertientes, o que é a concienciación e cuidado do medio ambiente, que creo que hoxe en día deberían difundirse ou facerse desde todas as entidades, pero ademais permítenos levar unha acción rehabilitadora cos nosos usuarios que é moi satisfactoria. A posta en marcha deste programa foi posible grazas á colaboración da empresa DS Smith Cartogal, que achegou preto de 5.000 euros para a contratación dunha terapeuta ocupacional que desenvolve as actividades. Cando nos presentaron este proxecto xa fai uns meses, vimos desde un primer momento que iba moi en liña ca importancia do noso principal pilar, que é a sostenibilidade. Nós sempre buscamos ter un uso dos recursos naturais de forma coherente e aportar aos nosos clientes unha solución de packaging sostenibles en todo momento. Non é esta a primeira colaboración que realiza esta empresa emprazada no polígono da Tomada, posto que periódicamente doa cartón ao Concello para as actividades de decoración que desenvolven no CAD.